A Deputación deu a coñecer os seus orzamentos para 2026, unhas contas que acadan unha cifra histórica e que apostan por reforzar as políticas sociais, a creación de emprego e a mellora das infraestruturas na provincia. Así o asegura o presidente da Deputación. Os orzamentos máis elevados da historia da Deputación foron os anunciados pola Administración galega, un total de 254 millóns de euros invertidos en todo tipo de ámbitos. Unha parte destacada destinarase á protección social, co aumento das horas de axuda no fogar, a contratación de persoal técnico e a posta en marcha de novas residencias para persoas maiores, entre elas unha no Barbanza, con investimento inicial de 6 millóns de euros. Os orzamentos da Deputación son os máis elevados da historia, son 254 millóns de euros, que ao final van a ser máis de 500 consolidados ao final do exercicio, donde potenciamos enormemente pois todo o que ten que ver coa protección social, o aumento das horas de axuda no fogar, a contratación de persoal técnico para os servicios de asistencia social, vamos a promover 13 residencias, unha aquí no Barbanza para maiores. Os orzamentos tamén reforzan as políticas de emprego e as infraestruturas provinciais, cun incremento do 30% nos fondos destinados á mellora dunha rede de máis de 2.000 km de estradas, incluindo a ampliación de plataformas e a creación de sendas peonís. Estamos incrementando enormemente todo o que ten que ver coa creación de emprego, en un objetivo que se marca, como digo, en incrementar os 8.000 postos de traballo creados nestes últimos 10 anos. Aumentamos un 30% todo o que ten que ver coa mellora das infraestruturas nunha provincia que ten máis de 2.000 km de estradas provinciais. A innovación e o sector audiovisual ocupan tamén un lugar destacado nas contas, co apoio a proxectos pioneiros. Apoyamos proxectos totalmente innovadores, como son os estudios inmersivos que son únicos en España, son un exemplo similar en Reino Unido, que vai a dar plataforma a todo o sector audiovisual galego, que aquí falamos de 404 empresas no ámbito da provincia e miles de postos de traballo directos e indirectos que xerades, non? O sector audiovisual. Dende a Deputación destacan que se trata duns orzamentos ambiciosos pero responsables, sen recorrer á débeda e cunha xestión económica que permite manter prazos de pago reducidos ás empresas. Son uns orzamentos ambiciosos, respetuosos, porque non recurre a débeda nin un só euro. Seguimos tendo 10 anos despois de chegar ao goberno a Deputación máis saneada de España con diferencia, pagando a 20 días as facturas como máximo. Por tanto, creo que unha moi boa xestión económica, que hai que agradecer o traballo que fan os técnicos da casa. Unhas contas que, segundo defenden, consolidan o papel da Deputación como apoio fundamental para os concellos e como ferramenta clave de dinamización económica e protección social no territorio.